Intentaré no utilizar la ironía porque me hace que me retire toda mi intervención. Esta proposición de ley o que intenta plasmar unhas medidas para levar a cabo o que en principio no debate sobre horarios comerciais parecía que coincidíamos todos, que no papel que debe de ter o comercio local, o pequeno comercio, porque todos sobre o papel e na teoría considerábamos positivo dende moitos puntos de vista, e creo que isto hai que plasmarlo con medidas efectivas, e nos trataremos de acadar o consenso para aprobar estas medidas que nos parecen positivas, ¿no? A situación actual do pequeno comercio, de continua crise e pérdida de ingresos, de emprego tamén, como veñen de confirmar os datos do Instituto Nacional de Estadística, que aquí, cando presentamos, facíamos referencia a outubro, pero novembro e decembro seguiron na mesma liña de perda de ingresos e de empregos, exixe unha aposta estratégica para adoptar medidas de protección e apoio a este sector comercial minorista, porque é un sector que crea emprego, porque é sustentable, implicado coa economía deste país e pola súa labor comercial na pervivencia da vida económica nos centros das cidades, das vilas, dos povos deste país. Tamén decimos que unha das causas da regresión económica destas pequenas empresas comerciais foi xunto a falla de apoio ao financiamento destes centros, a descontrolada implantación de grandes superficies do país sen ter en conta o seu impacto social, económico e laboral, así como o seu impacto na ordenación do territorio e no medio ambiente. O pequeno comercio non pode competir coas grandes superficies cando as condicións de mercado son tan desiguais e cando mesmo dentro das administracións autonómicas se potencia e se apoia a implantación de grandes superficies. E simultaneamente se abandona o pequeno comercio sen aplicar medidas compensatorias de apoio. Esta proliferación de grandes superficies comerciais sen subxección a un ata agora inexistente plan sectorial de ordenación levou aparellado non só a destrucción de miles de postos de traballo no comercio minorista, tanto nos centros urbanos como no medio rural, senón tamén graves problemas e impactos negativos na ordenación e vertebracións territoriais das zonas onde se localizaron, con grave afectación aos sistemas xerais viarios e de transporte, entre outros. Decir que o goberno conservador británico acaba de aprobar unha lei do solo, onde tamén implementa medidas conducentes a evitar a proliferación de grandes superficies, xa digo, un goberno conservador. Mesmo en ocasións, a implantación das grandes superficies comerciais obrigou a modificar os instrumentos de planamento con elevadas cargas económicas para as administracións autonómica local, ou seja, pagámoslle as infraestructuras para que se implanten unhas empresas que veñen a destruir o emprego do pequeno comercio. Mesmo en ocasión se sufragaron con cartos públicos os sistemas xerais de acceso e infraestructuras ás grandes áreas, dispensando as promotoras das mesmas da asunción de ditos custos, privatizando os beneficios e plusvalías e socializando os seus custos. Outro aspecto que nos parece importante é a necesaria planificación e ordenación da implantación destas grandes superficies comerciais, que debería de obrigar a que por parte da Xunta de Galicia se promova, tramite e aprobe un plan sectorial de ordenación das grandes superficies comerciais, o abeiro do previsto no artigo 22 e seguintes da Lei 10/1995 de 23 de novembro de ordenación do territorio de Galicia e a súa normativa de desenvolvemento. Plan sectorial que tamén se prevé no artigo 27.1 da Lei 13/2010 de Comercio Interior de Galicia. Propoñemos tamén cunha finalidade de cautelar a decisión política de acordar a elaboración e tramitación de dito plan, que llevaría aparellado tamén a suspensión do procedimento de otorgamento de licencias para ditas grandes superficies ata a súa aprobación definitiva e entrada en vigor. As repercusións das grandes superficies comerciais e externalización ou traslado dos seus custos sociais á cidadanía
na ordenación territorial, no medio ambiente, nas infraestructuras, etc., nos impactos do emprego, o que se fixo referencia, justifican a necesidade de gravar a implantación dun tipo de actividade comercial con as grandes superficies. Por outra banda, a implantación dunha política activa de fomento e apoio ao pequeno comercio exixe a necesidade dun financiamento específico propio que garanta axeitada provisión á facenda autonómica dos ingresos necesarios para tal finalidade. A aprobación dun tributo autonómico ás grandes superficies comerciais como tributo propio da comunidade autónoma, directo, personal e de bengo anual e cuxo xuxeito pasivo sexan as grandes superficies comerciais. É unha medida impositiva que pode e debe garantir a aportación de fondos económicos finalistas para o apoio ao pequeno comercio. Recentemente, o Consello da Xunta de Galicia aprobou o Decreto 211/2012, de 25 de outubro, polo que se regula a obtención das licencias para as grandes superficies. Neste decreto, non se ten en conta dentro dos requisitos necesarios para a implantación das grandes superficies as exixencias de estudar o impacto que esta implantación pode ter no pequeno comercio, cando eses requisitos sí que figuraban no acordo co Goberno Central no ano 2011. Creemos que si estamos a favor dunha racionalización do comercio é necesario que se inclúa este tipo de estudo como requisito previo para a implantación das grandes superficies. Non aparece os poucos requisitos socioeconómicos de estudio neste decreto. Polo tanto, creemos que é unha decisión dificilmente justificable cando o que se busca é a protección do pequeno comercio. Propoñemos, para ir rematando, crear un tributo de aplicación ás grandes superficies finalista para adicar a potenciación do pequeno comercio, que se aprobe un plan sectorial de equipamentos comerciais que ordene e planifique a implantación destas grandes superficies, que teña en conta o impacto económico, territorial e social, a afectación ao pequeno comercio, e que se modifique a Lei 13/2010 de Comercio Interior de Galicia para, entre outros objetivos, desenvolver o principio da planificación da implantación de grandes superficies con criterios de impacto económico, territorial e social. Creemos que si estamos de acordo no básico, na defensa do pequeno comercio como garante dunha economía local, para que non se despoben os centros das cidades, das vilas, para dotados de vida, para manter o emprego, creemos que hai que tomar medidas e por iso propoñemos isto. Esperamos acadar o consenso do resto dos grupos que manifestaron tamén a mesma intención que nos. Moitas gracias. Moitas gracias, señor Sánchez.